Boiro súmase un ano máis á celebración do Día das Letras Galegas. O Pazo de Goiáns acollerá o vindeiro 17 de maio a 15ª edición da Romaría das Letras do Barbanza. O Concello de Boiro e a Asociación Cultural Barbantia organiza unha nova edición desta romaría coincidindo co Día das Letras Galegas, cun programa cheo de actividades durante toda a xornada. A parte do entorno maravilloso que temos, pois é un día no que tanto os veciños e veciñas de Boiro disfrutan con moito orgullo, tamén se acerca ao Pazo a visitalo e a disfrutar de todas as actividades que teremos pois, os veciños da comarca. Eu creo que xa é un punto de referencia da nosa comarca as letras galegas do noso concello. A partir das 11 da mañá abriránse as portas do Pazo de Goiáns, onde haberá mercado de artesanía e literatura compostos de colectivos da comarca e librarías, ademais dunha exposición dedicada á homenaxeada deste ano, Begoña Camaño. Como sabemos todos, este ano a autora homenaxeada nas letras é a xornalista e escritora Begoña Camaño. Entón, contaremos coa historiadora e escritora Encarna Otero, que nos vai a vir presentar a súa obra A Compostela de Begoña Camaño. Está editada por El Patito Editorial. E tamén contaremos coa presenza do escritor boirense Xulio Gutiérrez e a ilustradora Lucía Cobo, que van a presentar un libro infantil. A música e o baile tradicional serán protagonistas desde o mediodía con actuacións de grupos folclóricos e un concerto sesión vermú. Pola tarde haberá xantar popular, actividades infantís e presentacións literarias no interior do Pazo. Mais ou menos seguimos a liña que vimos facendo estes últimos 4 anos, con uns concertos principais e unhas actividades que facemos en colaboración cas entidades locais que sempre nos gusta que participen en este tipo de actividades. A programación continuará pola tarde con máis baile galego e rematará cun concerto do grupo Os da Baixo, pechando unha xornada pensada para todos os públicos. Pedirlle aos veciños e as veciñas, que se animen a ir vestido ou levar unha pañoleta ou levar algo en referencia a noso traxe tradicional galego, pois unha falda, unha camisa, un dengue, un mandil, calquera cousa, porque creemos que ese día é o día de lucilo, de estar orgullosos e orgullosas, como non, sempre de ser galegos e ese día, pois de pasar en romería con ese atuendo tan bonito e eses traxes tradicionais tan variados que temos en Galicia. Unha cita xa consolidada no Barbanza que cada ano reúne tradición, literatura e música para celebrar o Día das Letras Galegas.